boas noites, sexan benvidas, sexan benvidos á información en Estrada Televisión, a pique xa de rematar o ano 2009 e o día despois do pleno que onte podían vivir en directo aquí en Estrada Televisión, o pleno de orzamentos. Hoxe boa parte do informativo será precisamente a lembrar algúns deses momentos que, repito, onte podían vivir vostedes en directo aquí. Por certo, moitísimas gracias polo seguimento unha vez máis masivo. E por certo tamén, a Estrada Televisión foi en algúns momentos o punto de referencia tamén no salón de plenos. As continuas referencias á nosa canle eran postas en riba da mesa de manifesto en diversas intervencións. Gracias, por suposto, aos concelleiros e as concelleiras que nos nomeaban e que son tamén seguidores habituais de Estrada Televisión. Agora entramos en materia informativa e, por suposto, sempre despois de repasar en titulares os principais argumentos que a partir de agora ocupan o tempo de información. A plegaria a oposición, e nos parece ademais que eso quere dicir claramente cal é o concepto que o goberno ten dos seus propios orzamentos. Non cree, este goberno non cree nos seus orzamentos, nos orzamentos que nos está presentando hoxe aos estradenses e que nos está presentando no pleno a oposición. Tenemos minutos, es la forma más feliz. Por eso, y a la verdad que tenemos como 25 minutos, hablamos de ellos también, de la televisión, pero desde luego, 25 minutos, y desde luego, sus pesajes son siempre de rasgo de pesajes, y también con todo el temporal que hubo, estaban de una alerta amarela, según los bosques, estaban de una alerta. As directivas de diversas asociacións veciñais das diferentes parroquias do rural emiten un comunicado contestando a concelleira de Urbanismo Irene Aguiar e o alcalde estradense José Antonio Dolo. A masa de aire cálido que nos acompañou días anteriores retírase durante o xoves, traendo consigo un descenso das temperaturas, así como unha baixada da cota de neve. Con esa situación agárdase ceos con máis nubes pola mañá, con precipitacións de neve por riba dos 1000 metros tamén pola mañá, baixando a cota aos 800 metros ao final do día. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Basicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Abrimos capítulo co pleno, un pleno que se celebraba onte, que era un pleno extraordinario por aquelo precisamente da premura en aprobar o orzamento, unha premura que despois resultou que non era tanta, pero en todo caso un pleno que foi quente, alo menos en algúns momentos. Iniciamos o percorrido do repaso precisamente pola que foi a presentación do propio orzamento e as disculpas case anticipadas que xa pedía a concelleira de Facenda pola premura na tramitación. Que pedín aos membros das conferencias da oposición comprensión e presentei as miñas disculpas por esa premura de tempo elevada exactamente esa forma de criticar. Por iso que conseguí
foi, cando se nos vemos que o problema é técnico, eles ven casos de nomear, incapacidade, de sexo de ocultar, de non dar información, de pasar o vídeo, de evitar unha nova comisión de papel, a que non poden presentarse emendas, de prestar participación aos grupos de oposición, de silenciar, ignorar. Ben, entonces, eu quería comenzar isto porque a pura realidad, se creo non, é a necesidade de ter aprobado os orzamentos, porque senón teríamos ayudados despois de xuño. Así o comunicou a empresa que ten o contrato con o programa informático e esa é a razón de levalos de forma un pouco precipitada en este tempo, non? Bueno, unha vez acabada esta situación que nos atopamos, pasamos a analizar o orzamento en sí, non? Son os orzamentos de 11.756.400. Son os orzamentos de 11.756.400 e que suponen unha baixa con respecto aos orzamentos do ano pasado. En concreto, unha baixa de 400.000 euros. Temos os ingresos de baixada e, sobre todo, no capítulo 2, impostos indirectos, no capítulo 4, transferencias correntes e no capítulo 7, transferencias de capital. O capítulo 2, bueno, baixou o inicio, impostos indirectos, baixou en proporción ao presupuestado do ano pasado, según os proxectos pendentes nas oficinas de urbanismo, as oficinas de previsión de obras a realizar este ano. Bueno, o capítulo 4 empieza a baixar o máis importante, a participación do imposto do Estado, baixou unha cantidad importante, pero tamén compensado por 20% dos fondos FES, que nos permite incluir no orzamento e dedicar a gastos correntes de servicios sociais, de carácter de educación, servicios sociais e educación. E o capítulo 7, en transferencias correntes, tamén baixou 180.000 e pico, porque hai subvencións do BPT que non están incluídas porque non están resoltas por decisión. Eso por lo que nos respecta a ingresos. Por lo que nos respecta a gastos, naturalmente, teñen que baixar para poder poner o orzamento. Hai que decir que o gasto en capítulo 2 é unha baixada verdadeiramente importante e sinalizada en todas as áreas. Ese é un gran esforzo para cumplir con os objetivos marcados e ao mesmo tempo baixar o capítulo 2 de gastos correntes. Tamén baixa o capítulo 4 de transferencias correntes e o capítulo que verdadeiramente sube é o de investimentos. Sube sobre todo por investimento que vamos a proceder, vamos a aplicar ao PSOE. Nos contamos co PSOE, vai a poderse aprobar o ano que ven, entonces o primeiro que queremos é contar con fondos para empezar a actuar inmediatamente, non máis aprobado. Entonces, en principio, o orzamento principal do PSOE é 375.000 para agora a zona de Lipures e 125.000 para a sujeción de terrenos, que incluye tanto o terreno de departamento de Lipures como en asociación de terrenos para apertura de novos niveles. Eso es lo que respecta aos gastos. Pero tengo que decir que estos orzamentos incumplen a estabilidade orzamentaria, que consiste en que hai que acceder a préstamo la misma cantidad que se adopta. En este caso, tenemos un descuadro de déficit de 498.126 euros, motivado precisamente por el préstamo que pagamos de 500.000 euros a poner en marcha o préstamo. Vamos a ver, a estabilidade orzamentaria é algo que verdadeiramente perxudica moito aos concellos de menor entidade como o noso e, sobre todo, os concellos que realmente están saneados, porque canto máis baixa o endeudamento, pois claro, menos posibilidade temos de levar préstamos con un importe superior. Bueno, tamén hai que decir sobre a estabilidade orzamentaria do cumprimento, que habrá que confeccionar un estudio económico financiero para presentar ao pleno. Tamén hai que ter en conta esperar, digamos, a como se cumple o orzamento. O orzamento é unha previsión, hai que estar a liquidación e cualquier modificación que poda variar esta situación.
O primeiro en contestar, evidentemente, era o Partido Popular, o partido máis importante da oposición estradense. José López Campos xa empezaba o seu devir dialéctico atacando e duramente o bipartito. Algo máis tensa que a que nos saliu o voto, que desde logo, en vez de ser unha defensa dos ordenamentos, parecía unha plegaria á oposición, e nos parece ademais que eso quere dicir claramente cal é o concepto que o goberno ten dos seus propios orzamentos. Non cree, neste goberno, non cree nos seus orzamentos, nos orzamentos que nos está presentando hoxe os estradenses e que nos está presentando no pleno a oposición. A verdade que sorpresa, e eu creo que é unha ferramenta moi útil, e ademais moitas veces é moi convinte facer un exercicio de repasar actas de outros plenos nos que sorpresivamente agora o bipartito nos ofrece unha situación prácticamente perfecta de economía saneada do Concello da Estrada, e fai exactamente 3 ou 4 anos o único que tiñan que aportar era que o Partido Popular levaba a este Concello a bancarrota, que levábamos ao Concello da Estrada a ruína, e hai un dato que eu creo que por un endeudamento, non? Que está sometido. Eu creo que hai un dato que é moi importante destacar, e desde logo é convinte que todos os veciños sepan que é a realidade. É unha realidade que non aparece explícitamente recollida nos propios testamentos, pero xe é un dato moi significativo da mentira, dunha das mentiras que se chegou cabalgando o bipartito ao goberno estradense. Dunha das moitas que depois tamén analizaremos, non? Pero unha das mentiras, das grandes mentiras, é que no ano 2007, no orçamento do ano 2007, cando o bipartito colleu o goberno municipal da Estrada, o endeudamento do Concello era de 3.338.000 euros. Ese era o endeudamento a 31 de diciembre do ano 2007, uns orzamentos aprobados por votos favorables do Partido Popular e criticados duramente polo Partido Socialista e polo Nacionalista Galego no que non entramos. 3.338.000 euros de endeudamento de préstamos que hoxe estes orzamentos nos plantexan un panorama de que no, a 31 de diciembre do ano 2010, exactamente 3 anos e medio de goberno bipartito na Estrada, ese endeudamento se situará en 5.358.000 euros. Esa é unha realidade que figura nos orzamentos, é unha realidade de que este goberno, para manter o seu indecente gasto corrente durante todos estes anos, necesitou 2 millóns de euros máis de endeudamento do Concello da Estrada, e iso supón que o bipartito, para realizar a súa xestión, necesitou incrementar un 60% o endeudamento do Concello da Estrada. Vostede, como concelleira e o goberno xeral, me dirán que se antes, con un 60% menos de endeudamento, o Concello iba a bancarrota e estábamos en unha situación sostible, me dirán vostedes con as cifras parecidas do orzamento, que non variaron excesivamente nos seus incrementos nas partidas xenéricas, me dirán vostedes cal é a situación ou cal é o calificativo que lle poden poñer vostedes a súa xestión. Como non podía ser de outro xeito, respostas directas hacia López Campos tanto do PSOE como do BNG. O voceiro do PSOE, Manuel Otero Espiño, tamén falaba do divino e do humano, como costumbre. Tuvo 35 minutos falando, non sei se para nós ou para a televisión, pero desde logo 35 minutos e desde logo, bueno, os seus presagios son sempre de borrasca e tempestade, que estes días con todo o temporal que houve estábamos en alerta amarela, segundo vostedes estábamos en alerta vermella xa por menos, non? Mire, os presupostos evidentemente son a previsión de ingresos e gastos e vostedes neles mestura churras con medidas, mestura equilibrio con estabilidade, e non son os menos conceptos, son distintos, por tanto non mestura unhas cousas con outras, e deben ser parte dun escenario real. Evidentemente, o grupo de goberno é o que ten a responsabilidade de elaborar estes presupostos e de executalos, e con eles ten que cumprir os objetivos e os compromisos que ten os cidadanos. E se os cidadanos non confiaran neste grupo de goberno, e gobernando a selección do 2007, vostedes escolleron que deben por algo. E tiñen unha maioría absoluta legislativa. Por tanto, que tiñen que estar facendo moi mal. Pola súa parte, a voceira do BNG, Raquel López Doce, tamén se refería directamente a López Campos. Unha intervención longa que a mí me parece mal, se tivese unha mínima coherencia e aportase algo ao que é o debate
que eu se mostrei aquí, que é os orzamentos municipais. A verdade é que retorceu aquelas cifras que lle pareceu de tal maneira que ao final pois creo que xa ninguén el mesmo sabe realmente do que fala. Eu vou a facer unha intervención breve, non vou a alongar, simplemente porque hai certas cuestións que creo que está ben incidir nelas. Os orzamentos para o exercicio de 2010 preséntanse en prazo por primeira vez en moitos anos. O portavoz do Partido Popular efectivamente non vai a felicitar o goberno exercendo a súa labor de oposición, ainda que podería facelo, que non iba a caer os anéis, está ben recoñecer cando as cousas se fan ben, ainda que tamén foi reconocido pola Conselleira de Facenda isto sucedese con unha precipitación que a nós tampouco nos satisfai. Non volverá a suceder, pero aquí estamos no mes de decembro do ano 2009 aprobando os orzamentos para o ano 2010. No equipo de goberno puxemos a balanza que era o máis urxente, desde logo para facer aportacións como a que fixo o Partido Popular con unha medida do ano pasado que vostede tilda de contido imposible, a verdade que era absolutamente incoherente, como demostrou a Conselleira de Facenda no debate dos orzamentos do ano pasado. Pode vostede consultar as actas para recordarlo. A verdade é que no equipo de goberno consideramos que é máis útil para os veciños e veciñas da estrada ter aprobados os orzamentos dentro de prazo e poder exercer todas as competencias do Concello desde o 1 de xaneiro do ano 2010, sabendo ademais, como vostede se encargou de citar, e nós tamén así o sabemos, que é un ano de crise e que necesita unha resposta, polo menos naquelas cuestións que son de competencia municipal, áxil e eficiente. Desde logo, o que tamén debe recordar, e ademais a súa condición, que de vez en cando nos recorda, de membro do Parlamento Galego, ademais do mesmo partido que neste momento ostenta o goberno autonómico, é, desde logo, non tratar de enganar os cidadáns estradenses. Eu creo que son todos grandiños e bastante espabilados, saben que a maioría das competencias que vostede trata de achacar ao goberno municipal, ao Concello, como administración máis próxima ao cidadán, son competencias que ten que exercer o goberno autonómico. Finalmente, e antes da votación, foi o propio López Campos quen salientaba a situación que se estaba vivindo e resumía o que para o Partido Popular fora o pleno e o que son os orzamentos. Está encantado da súa xestión, que son ustedes estupendos, maravillosos, son grandes xestores, son os orzamentos fantásticos. Eso sí, hai un pequeno problema. Levan ustedes neste último ano un incremento do máis do 40% de desempregados na estrada. Máis de un 40% que pasamos de 1.230 desempregados a 1.674. Ten un pequeno problema que son ustedes, siguen sendo maravillosos, siguen sendo estupendos, fan unha xestión extraordinaria e, desde logo, para nós, desde logo, que sigan vivindo nese mundo ideal. E desde logo, ademais, temos que dar a razón a moitos veciños que pensan que cando algún político se senta nun sillón e ten algo de mando, perde a noción da realidade e, desde logo, se abstrae totalmente da situación real do Concello, e me parece que están sufrindo vostedes o mal da altura. Eu tamén quero recordar que fai 3 anos, cando o Partido Popular gobernaba na estrada, tamén eran todo parabéns para a xestión do Partido Popular, e xa ve cales foron os resultados. Por tanto, sigan vostedes nese camiño que terán exactamente o mesmo pago que podemos os demais, e para nós, desde logo, é unha grata noticia que así sigan. Bueno, pues si queren vostedes defender o seu presupuesto, me parece lógico. Está claro que non o van a atacar ahora. Creo que quedou medianamente claro unha cousa. Vostedes non viñeron aquí a defender o seu orzamento, viñeron a criticar o portavoz do Partido Popular, que é o que lles gusta e, desde logo, é a súa motivación. Non fixeron ni unha sola defensa, non fixeron ni unha sola louvanza, non fixeron ni unha sola política, ni unha sola estrategia que poñían en marcha co seu orzamento. Viñeron aquí o que lles gusta e os que os motiva, e realmente vexo que cada día están máis motivados, de criticar e destacar ao centro do Partido Popular. Ben, pero parece que as cousas
están volvendo ao seu camiño e me parece que cando vostedes toman esa atitude é porque algo temen. Por lo tanto, me alegro tamén de que sigan vostedes en esa atitude. Desde logo, o que demostra é que teñen bastante pouco que ofrecer e bastante pouco que decir. Señor Piño, a verdade é que prestoulle vostede moito tempo a analizar os presupostos municipais da estrada. Isto recordou un pouco aquel debate que tuvemos na televisión con o tema do plan xeral, que non sabía vostede de que color eran as tapas do plan xeral, e isto vai parecer pasar prácticamente o mismo. Vostede non sabe ni de que color son as tapas dos orzamentos municipales do ano 2010. Veo aquí a facer a súa literatura, a facer o seu ataque frontal ás persoas e, desde logo, o que lle gusta a vostede, non? Facer esa verborrea barata e esa demagoxia que eu calificaría de impresentable. O seu papelón de impresentable. É a calificación que lle poñería eu a vostede e o papel que vostede acaba de desempeñar. Se non é ningún análisis dos orzamentos, señor Piño, están os Reyes Magos a volta a esquina, Piñer, que non son tonos os Reyes Magos, porque debe estar usted con problemas ou con durezas nos oídos, porque eu creo que o debate e o que eu me centrei foi un análisis o menos empalagoso posible de cifras, pero intentando tocar prácticamente os aspectos fundamentais deste plan xeral. Claro, ustedes non queren falar de que incumplen o criterio de estabilidade parlamentaria. Non queren falar dese tema. Non queren falar vostedes tampouco de que incrementaron pola súa xestión un endeudamento no Concello máis dun 60%. Non queren falar, non lle interesa, claro. Non queren falar que no presuposto do ano 2009 e do ano 2008, hasta a actualidade, desde que vostedes gobernan e presentaron orzamentos, incrementaron o gasto do personal un 20%. Non queren falar, non lles interesa. Tampouco lles interesa que incrementaron os gastos corrientes un 18%. Non lles interesa. Pero entonces, de que vimos a falar aquí? Vimos a falar de orzamentos, ou vimos a falar dos paxariños preñados, ou do debate dialéctico que establece o señor Espiño, e a falar, botar aquí falando media hora e non falar de nada. Non, vimos a falar de orzamentos, do que vostedes están facendo, da súa xestión municipal, e do que vostedes, desde logo, están deteriorando as arcas públicas do Concello da Estrada. Para qué? Cal é a finalidade desta xestión? Pois está claro que hai un gran componente, nos entendemos, de mala xestión dos fondos públicos. Vostedes teñen un endeudamento, incrementar un endeudamento un 60%. E chegou xa a hora da votación. A votación era clara, estaba cantada, os votos a favor neste caso, Partido Socialista e tamén do BNG, e os votos en contra do Partido Popular e os non adscritos. Pois se non hai máis intervencións, pasamos a votar o presuposto para o exercicio 2010. Votos a favor do presuposto, votos en contra, queda aprobado por maioría absoluta. Gracias, señor. Por lo tanto, aprobados os orzamentos para o ano 2010. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a un durísimo comunicado de prensa que enviaban distintas asociacións do rural. Xa saben vostedes, aquelas asociacións que se xuntaban polo tema do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Atacan directamente a Concelleira de Urbanismo e tamén o alcalde estradense. Reunidas as directivas das asociacións veciñais das diferentes parroquias do rural o 26 de decembro e despois de ter visto na roda de prensa ofrecida polo alcalde da Estrada e a concelleira titular de Urbanismo o xoves 17 de decembro, onde nos acusaban de mentir e manipular os veciños con manifestacións da propia concelleira como que non están dispostos a que nadie os engane nin trate de manipulalos, utilizando posturas que obedecen máis actitudes partidistas que o interese xeral dos veciños, tratando de xustificarse e manifestando que a nosa credibilidade queda en entredito, dicindo tamén que non se lle permitiu estar presente na xuntanza que mantivemos ca Dirección Xeral de Urbanismo o pasado mércoles día 16 de decembro, alegando que non podían ceder a condicións previas sen coñecer o resultado desta, por si delas extraían conclusións que fixese necesario ampliar o plazo.
Primeiro, lembrarlle a señora Irene Aguiar que as asociacións mencionadas en ningún momento a criticaron a ela nin ao goberno, limitándonos únicamente a criticar o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Agora ben, dende aquí, tampouco imos permitir que nos desacrediten deste xeito, pois o que transmitiu na rolda de prensa do pasado mércoles 16 de decembro é a verdade. En todo caso, quen a debe desmentir será a propia administración da Xunta. E parece que o que peor lle sentou foi dicir que dende a entrada da nova Xunta non se reuniran con eles, o cal non debería pasar de anécdota, pois nem sequera entraban nos temas que levamos á reunión, posto que nós iso non tiñamos a menor importancia en coñecelo. Simplemente saiu unha conversa e chamounos a atención do feito. Segundo, se alguén ten que xustificar a súa credibilidade diante dos veciños, está claro que non somos representantes das asociacións, pois convén lembrar que os partidos que se conforman o goberno da Estrada no seu día votaron en contra do Plan Xeral, alegando, entre outras cousas, que o rural era un gran perxudicado, o ser moi restrictivo con el. De aquí cabe extraer dúas conclusións. Ou ben os concelleiros que naquel momento formaban parte da oposición e agora algúns deles do goberno, ou ben non coñecían o contido da normativa e induciron aos veciños a ter falsas expectativas sobre os seus terreos, ou peor aínda, que eran coñecedores da normativa e que lles fixeron ter falsas esperanzas co fin de tumbar o partido que gobernaba nese momento, xogando intencionadamente cos intereses lexítimos dos veciños, e iso si se chama manipular aos veciños. Terceiro, convén lembrar que quen gobernaba a Xunta de Galicia nese intre era o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, a demoledora e famosa orde da Consellería do 5 de maio de 2006, pola cal se debe rexer o Plan Xeral da Estrada, foi ditada polos que conformaban o goberno da Xunta de Galicia nese intre e que eran os mesmos grupos políticos que formaban a oposición no Concello da Estrada naquel momento e votaron en contra do citado Plan Xeral, o cal como mínimo resulta sospeitoso. Agora, ben, isto non tería maior importancia se unha vez que acaban no goberno da Estrada refixesen o Plan Xeral do xeito que eles mencionaban en beneficio de todos os estradenses, algo que despois de 2 anos e medio gobernando soubemos que non era así. Cuarto, xa en campaña electoral, o que hoxe alcalde da Estrada proclamaba aos 4 ventos o caos urbanístico no noso concello e prometía sacar adiante o Plan Xeral en 6 meses. E que unha vez que ocupara o sillón de alcalde e a señora Irene Aguiar se facía cargo de urbanismo, para o cal lembremos que está recibindo un bo salario pagado por todos os estradenses, non foron quen de sacalo nese prazo, prorrogando ata un ano primeiro, logo para antes das eleccións autonómicas, e finalmente sae ao público o 20 de outubro de 2009, seguindo durante todo este tempo na mesma situación da que se procedía do goberno anterior. Agora ben, se os estradenses souberan antes das eleccións municipais cal ia ser o resultado de todo isto, e que o Plan Xeral que nos ían presentar este goberno, no cal estaban postas todas as nosas esperanzas de ter un bo Plan Xeral, era este, preguntábamonos, ocuparían xa os sillóns do salón de plenos que agora ocupan, e cobrando un bo soldo? Que xulguen todos os estradenses, quen goza de maior credibilidade se o goberno, en particular a Concelleira de Urbanismo ou o grupo de asociacións veciñais que o único que defenden son os intereses da veciñanza e, en particular, do rural. Continúa, e máis longo aínda, o comunicado, pero tratamos a parte máis importante de un comunicado, en definitiva, que chega despois, xa saben vostedes, de aquelas descalificacións que se facía dende o Concello sobre a representatividade destas asociacións. En todo caso, o Plan Xeral continúa a súa andaina e, despois da exposición pública, as alegacións, se anticipamos que rondaban as 2.000, continúan tamén o trámite parlamentario. Cambiamos de asunto para achegarnos agora a outra historia. Neste caso chega, obviamente, dende o tempo. Será despois da publicidade. O tempo e os números da sorte. A masa de aire cálido que nos acompañou días anteriores retírase durante o xoves, traendo consigo un descenso das temperaturas, así como unha baixada da cota de neve. Con esa situación agárdase ceos con máis nubes pola mañá, con precipitacións de neve por riba dos 1000 metros tamén pola mañá, baixando a cota aos 800 metros ao final do día. As precipitacións intensificaránse novamente a partir da madrugada. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán de compoñente oeste, moderados, aumentando a fortes no litoral pola tarde.
A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte martes é formada polos números 9, 17, 27, 32, 34 e 45. Complementario o 37, reintegro o número 4. No cupón da 11, o número agraciado tamén onte martes foi o 15.639. 15639. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología Softer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e comarca. E antes da despedida, lembramos titulares. Plegaria a oposición e nos parece ademais que eso quere decir claramente cal é o concepto que o goberno ten dos seus propios orzamentos, non cree neste goberno, non cree nos seus orzamentos que nos está presentando hoxe os estradenses e nos está presentando no pleno a oposición. Que non é así música, é silencio sobre máis que música. Por eso, e a dar gracias, tenemos 25 minutos. Hablamos de eso para nosotros, para la televisión. Pero, desde luego, 25 minutos. Y desde luego, sus pesajes, sus cifras de verdad que empresarios. Ayer, con todo el temporal que hubo, estaban en una alerta amarela. Según los bosques, estaban en una alerta. As directivas de diversas asociacións veciñais das diferentes parroquias do rural emiten un comunicado contestando a concelleira de Urbanismo Irene Aguiar e o alcalde estradense José Antonio Dono. A masa de aire cálido que nos acompañou días anteriores retírase durante o xoves, traendo consigo un descenso das temperaturas, así como unha baixada da cota de neve. Con esa situación agárdase ceos con máis nubes pola mañá, con precipitacións de neve por riba dos 1000 metros tamén pola mañá, baixando a cota aos 800 metros ao final do día. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto e final, señores. Por hoxe, o tempo de información en Estrada Televisión con esa resaca que xa lles decimos chega dende o pleno que onte tiña lugar. Por certo, unha vez máis, moitísimas gracias por a audiencia masiva que tivemos no día de onte e, por suposto, tamén a todos os internautas, tamén en internet, a audiencia masiva. E tamén xa lles anticipamos que, alo menos, ata o mes de abril, Estrada Televisión continuará as súas emisións en analóxico. Por lo tanto, despois do mes de abril, veremos cal é a ubicación final de Estrada Televisión en digital. En todo caso, sempre manteremos a nosa ubicación en internet, pero a zona da Estrada, o apagón analóxico para a Estrada, en principio, non será nunca antes do mes de abril do vindeiro ano 2010. Por a nosa parte, máis nada, saúdos, que descansen, moi boas noites.